Benvidos, benvidas á 19ª sesión plenario. Benvidos, benvidas á terceira eliminatoria dos oitavos de final deste concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. E, como sempre, temos o noso xuiz para ser quen examine todas as preguntas. O xerente da discoteca Hermo e do bar Paz Tiboremeira, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boa. Moi boas. Xa impaciente por arrancar esta nova jornada. A ver como se dá. Ten unha xornada ben importante por diante, como dicimos, terceira eliminatoria dos oitavos de final. Non as estamos xogando como di o cadro, porque ímonos adaptando un pouco ás nosas necesidades, aos nosos horarios, tamén aos dos nosos participantes, e imos cadrando para finalmente completar esas 8 eliminatorias. Hoxe, por unha banda, temos que ir ata Ulloa, porque ali está Koeman, o presidente do Antas, pero hoxe que ven representando ben o Palas tamén. Condutor do Barreiros e capitán dunha celebración dun ascenso. Que tal, Koeman? Moi boas. Hola, boas. Boas, que tal? Como foi esa celebración? Pois a verdade é que moi ben. A verdade é que os rapaces merecían, non é? E, bueno, eu tamén fui un pouco partícipe da celebración. Bueno, xa sabes como son esas cousas. Pasámoslo ben. Moi ben. Quitaxe o aire ao Barreiros logo. Sí. Bueno, felicitalos desde aquí tamén ao meu equipo do povo, claro. Xa que aproveitas para felicitalos, e nós tamén o felicitamos, Koeman, como lle explicamos ao fútbol lucense que o presidente do Antas leva a batuta da celebración do Palas? É unha cousa curiosa. Xa me preguntaron eso antes, como ano pasado xoguei no Palas, fui un presidente do Antas, pero bueno, ao final é o equipo de min, da miña terra de sempre, do meu pueblo, e teño que celebrar tamén. Xoguei casi toda a vida aquí, en Antas tamén quero moito a esa xente, por iso son presidente, pero bueno, ao final a terra tira, non? O pueblo. Pois a convivencia é o que é o bonito tamén para estes casos, e Koeman pois representa ese exemplo, levando aí a sendo importante tanto no Palas como no Antas. Koeman será hoxe un dos nosos concursantes que se enfrontará nestes oitavos de final a David Rodríguez, o ex colexado que na primeira rolda foi o primeiro en facer pleno en sesión plenario. Que tal, David? Moi boas. Moi boas, rapaces. Pois aquí estamos a ver que depara a sesión de hoxe. Pois estamos preparados, tanto David como Koeman, tamén plenario, e se vos parece, imos comezar con esta 19ª sesión plenario. Aí vai a primeira rolda de preguntas. Se vistes a anterior rolda, seguro que xa sabedes que Diego Díaz introduciu unha variante, o noso compañeiro, unha variante que imos levar no resto de eliminatorias. Que lles preguntamos? Os dous contrincantes, os dous xogadores, pois por algo do outro. Así que imos comezar por Koeman, que foi o primeiro que saiu no sorteo. Koeman, esta pregunta vai para ti. Es que escoitar ben, porque é un pouco larga. Vamos dar dúas opcións. E a pregunta é: que frase escribiu David Rodríguez no palabra de titulado O erro dos que non poden celebrar? Escribiu unha das dúas frases que vou dicir. Palabra de unha sección que tivemos en www.futbolilugo.es. Cal escribiu David? Para os colexados, o partido é tan importante como para os xogadores. Ou, ás veces, dan gana de parar o partido e marchar, que se amañen. Dalle, Koeman, cal escribiu David? Pois lino no seu momento, pero a primeira. Sí, señor, a resposta correcta. Para os colexiados o partido é tan importante como para os xogadores. Eu aposto que a outra tamén na ten pensado. Dicir non a diría, pero ou incluso algo máis dureta. Incluso algo máis dureta. Sí, señor. Resposta correcta, Koeman.
Pois agora é a quenda para David. Que frase escribiu Koeman no Palabra de titulado O fútbol fábrica de amizades? 22 anos nos que me levo a grandes colegas en xogadores, directivos e incluso afeccionados rivais, ou 22 anos de grandes compañeiros, algunha patada e moita cervexa gastada. Dalle, cal escribí? Vou tirar pola primeira, pero cervexa seguro que tamén gastou a súa. Tamén é correcta. Tamén é correcta, resposta correcta. Son correctas As as dúas- votacións. Eu creo que son verdade as dúas. Creo que son verdade as dúas, pero a correcta, a que dixo foi a primeira. Sí, señor. Pois moita amizade polos campos, seguro que fixeron Koeman e David. De momento, nesta 19ª sesión plenario, 1-1 despois desta primeira rolda. Imos a pola segunda, de novo para Koeman. Que equipo filial quedou campeón da terceira regional Grupo Norte na temporada 2022-2023? Esta na que estamos. Dalle, Koeman. Terceira regional. Un equipo filial quedou campeón da terceira regional Grupo Norte. Grupo Norte. Chantabe. No, pois é incorrecto. Foi o Vilalbés B, que ascendeu, ainda faltaban 2 xornadas para o final, pois o seu ascenso e quedou campeón. Certo, sí. E temos o primeiro erro. O equipo preparado por Iván Lamas. Quenda nesta segunda rolda para David, para poñerse por diante. Ademais do Villalbés B, que outro equipo cabeceira de concello ascendeu xa á segunda regional esta temporada procedente do Grupo Norte. Dalle. O Mondoñedo, que ascendeu en Río Beso outro día. Sí, señor, ademais danos os datos, Pois sí, foi Era o unha que enciclopedia. ascendeu na penúltima xornada tamén contra o Río Beso. Este tío é unha enciclopedia do fútbol lucense, macho. É un rival duro, é dos duros, polo que vexo. Sí, xa sabía que iba a estar a cousa moi jodida. De momento, imos na segunda rolda. Aínda quedan 3 preguntas para cada un. 1-2 de momento no marcador. Imos a por esa terceira rolda. Koeman. En que equipo lucense da preferente xoga Rubén López García, coñecido como Ruchi? Dalle. Preferente. Sarrián. Sí, señor, correcto. Está aí pelexando co ascenso. Na Sarriana. Un pouco de chile. Aí está o futbolista de BCRA na súa terceira temporada xa na Sarriana. 2-2 de novo no marcador, de novo empate. Imos agora a quenda para David para seguir por diante. En que equipo lucense da preferente xoga Christopher Díaz Linares, coñecido como Cris? Dalle. No Ribadeo, un compañeiro meu na universidade. Un saúdo, Cris. Bueno, foille tocar tamén, pois sí, resposta correcta. Fuchi O con- mal. O con- Xa fai uns anos, xa fai uns anos. Podes contrario saber que o Ruchi que está estudastes, peleando por... David? Empresariales en Lugo. Damos boa xente, boa xente. Pois aí queda reflectido que, bueno, segues pendente do teu amigo, porque do teu colega, porque sabías ben onde xogaba. Pois bo dato ese de compañeiros de estudantes, tanto Cris como David. Seguimos con victoria momentánea de David, 2-3 no marcador, imos para a cuarta rolda de preguntas. Para Koeman, cal é o segundo apelido de Noelia López, exxogadora do Depor, do Friol ou do Antas? Esta pregunta metémoslle unha pista. Compartio cun exfutbolista do Villarreal e do Arsenal. Dalle, Koeman. Esta se non nace igual. Pires. Pois sí, señor, resposta correcta tamén. Pires. Gran xogadora que, bueno, que esta temporada non está a xogar, que está adestrando ao Begonte de fútbol sala.
Sí. Pires. Pires pirouse do fútbol campo polo momento. Agardemos que volva rápido. Imos agora para a quenda de David. Seguimos falando de apelidos. Cal é o primeiro apelido de Esther, a futbolista do Club Deportivo Lugo? E tamén ten unha pista. Compárteo cun patrocinador de fútbol en Lugo. Dalle, David. Arbitrado ben veces, Compárteo cun patrocinador de fútbol en Lugo. Un deses colaboradores como Herbo ou como Bartibor que nos axuda e colabora con nós a manter adiante esta aventura. 5 segundillos, David. López. No, é incorrecto. Núñez. Esther Núñez, que comparte apellido cos nosos amigos de Torre de Núñez, que bueno, axudan a manter a sección con F de futbolista de fútbol en Lugo. Cada mes ese lote que lle cae para a xogadora do mes tamén precisamente na categoría feminina. Esther, que ainda non tivo esta temporada a oportunidade de gozar premio tamén porque non está xogando por mor dunha lesión, así que agardemos tamén que Esther volva canto antes o fútbol lucense. Esther Núñez Arias, a dianteira do Club Deportivo Lugo. Pois chegamos 3-3 con toda a emoción por diante na última rolda de preguntas. Esta vai para ti, Kuman. Que exadestrador do Villalbés con raíces na parroquia xermadina de Roupar é actualmente o secretario técnico do Osasuna en primeira división? Dalle. Ni puta idea. Xermade, de Villalbés. Exadestrador do Villalbés, quizáis é o dato máis importante. E actualmente é o secretario técnico do Osasuna, Non sei. un dos equipos revelación este ano na primeira división. Vou me tirar unha... Juan Peón. Juan Peón. No, pois é Cata. José Antonio Prieto Cata, que está facendo aí un traballo xunto co coruñés Braulio Vázquez, que está a ser todo un modelo en primeira. Apostando por Cata. unha identidade. Cata foi adestrador do Villalbés, adestrador da comarca de Ferrolterra, que, como dicimos, ten raíces familiares aí en Roupar, na parroquia de Xermade. É adestrador do Racing Villalbés, tamén de outros equipos aquí en Galicia, e que dende hai uns aniños está na Secretaría Técnica do Osasuna, realizando un gran traballo. Pois ten a oportunidade, ten a bola de partido David. E seguimos falando de fútbol lucense internacional, por dicilo de alguma maneira. Quen é o primeiro adestrador do corpo técnico do Andorra, onde está o monfortino Manu Torres? Dalle, David. Eder Sarabia. Sí, señor. Eder Sarabia. Manu Torres é o axudante de Eder Sarabia. Manu Torres, Resposta o correcta. técnico de Monforte, Eder Sarabia, que antes Manu Torres é axudante de Eder, e antes Eder foi axudante de Quique Setién en equipos como As Palmas, o Betis ou o Barcelona. Pois con esta victoria tivemos que ir a Andorra, non para facer cousas raras nin cousas extrañas, pero a victoria vai para David. Así que 4-5 finalmente. Kuman, moitísimas grazas por participar, polo teu tempo, grazas tamén por conducir un Barreiros e leválo aí por palas para celebrar, a seguir celebrando moitos anos. Kuman, grazas. Vale, moitas gracias a vos. Ben competido. Que co bicho este non é unha broma, Sí, que cuidado. Se sabe... Estou vendo que é un oso duro de carallo. Sí, vai ir para diante, seguro. Vai estar arriba. Vai estar arriba.
Pois a ti, David, evidentemente, damosche os parabéns por pasar de eliminatoria e damosche, pois nada, dicímosche que nos vemos nos cuartos de final, David. Moitas gracias, chicos. Mil gracias polo traballo que facedes, que é espectacular, como lo currades, como movedes o fútbol lucense. Kuman, que non che dixen a empezar, noraboa por ese ascenso. Cantas batallas temos pasado nos chacotes cando era un campo daquel natural, de verdad. Era un placer ir a compartir ca vosa xeneración e agora seguiremos véndonos no campo, pero como veteranos. Moitas gracias, meu. Dá gusto, A verdade é que sí. Pois deportividade ante todo, claro que sí. En plenaria, a ti, dicimos que tamén damos as grazas, como sempre, por estar connosco todos os días e que sexan así eliminatorias tan entretidas como a esta. Eu estou para baixar un pouco o nivel do que faceis, porque tanto tú entrevistando como os que compiten. Ainda me dá que ler as respuestas. Algúnas son enroscadas, hai que darlle máis tuerca do normal. Un abrazo. Pois, graciñas a todos, chicos, seguídenos vendo, aí seguimos en sesión plenario, a próxima será a 20. Ata entón, grazas e sempre, Fútbol en Lugo.